non lonxe de Mondoñedo e pretiña de Betroña. Está o lugar de Supena, e na Supena a Cintola, pazo que baixo nos penedos labrou a mao poderosa de algún xigante ou dun doeus, pois non poido humana forza labrar debaixo da terra aquelas salas tan longas que non teñen fin e parece que abarcan a terra toda. Quen habita nese pazo, nesa mansión misteriosa, onde nunca a luz do día se ve entrar unha persoa?